Fronte ás teorías importadas, nalgúns casos, da outra beira do Atlántico, como sinalei, busquemos, señorías, a vía galega, a vía do sentidiño, a vía da cordura, a vía da política útil que a xente nos reclama día tras día. Créame que fago este chamamento desde o profundo orgullo que me inspira a moderación característica do pobo galego. Por agora, moderadamente inmune fronte a esas correntes importadas e tamén coa esperanza de blindar a traxectoria desta Cámara allea dende hai tempo á convulsión que se resista en institucións homólogas. Por fortuna, e sempre en opinión de quen lles fala, Galicia é un lugar inhóspito para os populismos extremistas, como quedou acreditado co resultado electoral que hoxe vemos reflectido nesta Cámara, e cal as urnas blindaron cunha estabilidade e cunha moderación ausente noutras latitudes. Fronte á crispación política nacional, mas non só nacional, en Galicia, respecto e sentidiño.